one foot in front of the other. Nós somos 4 irmáns, 3 deles piragüistas, e ao principio íbamos os 3 igual vestidos, coas mesmas 3 piraguas aquí na cidade de Lugo. Son os meus primeiros recuerdos. A verdade é que eu fixen fútbol, fixen crossfit, gimnasio, gustaba moito ir a carreiras populares, facía un montón de deporte, pero non hai ningún como piragüismo. Aquí temos o río, eu cando viña aos partidos de fútbol está aquí ao lado do río, vía os piragüistas, vía ao meu irmán maior, que foi o primeiro que se acercou ás piraguas, e eu sempre quería probar. E agora, unha vez probas, isto é magnético. Era unha temporada rara para min porque había decidido non competir hasta marzo, pero é verdade que o confinamento trouxome a oportunidade de volver a empezar. Para min, de repente, vinme na casa sen nada que facer. Sí que é verdade que de repente brotaron novos obxectivos, que era disfrutar, o que había perdido durante os últimos anos. Volver a Lugo e ver que a xente sigue remando e todo o ambiente que hai aquí, que é espectacular, é a maior motivación que teño a día de hoxe. Eu estudei Psicoloxía 4 anos en Santiago, onde tamén entrenei no clube de Pontecesures, e despois estudei 2 anos unha oposición e desde entonces aquí estou traballando de funcionario para o Estado. A maior parte do entrenamento do piragüismo é psicolóxico, porque hai momentos nos que as condicións son durísimas, no que o corpo non vai, o tempo non sempre apoia a isto, así que hai que ter a cabeza moi preparada, sobre todo para estar cada día dándolle a pala e non tirar a toalla. É difícil de elixir, pero creo que probablemente un descenso, porque ten moitas cousas alleas ao que é a competición, ao que é simplemente remar, ten moita estrategia, o maratón tamén, pero os ríos ten ese componente de hai que preparalos uns días antes, hai que planificar. Teño feito ata debuxos dos ríos para recordar na miña cabeza onde está cada pedra, cada lugar, como facer así, se ven un compañeiro por outro lado. Sempre ten un componente que a mí me gusta moito, que é a preparación previa. O que fai estas distancias tan matadoras, por así decirlo, é porque realmente as disfruta, é algo especial para nós. Penso que vai máis alá de que un pense que pode chegar a algo ou non. O piragüismo, a realidade é que 2 ou 3 son os que realmente viven delo ou para elo, pero a maioría da xente é porque o disfrutan. O maratón ten algo que non ten probablemente a pista, é ao revés. Pola tradición que ten Lugo, pois eu sempre tirei un pouco para os ríos, para o maratón. Teño aquí xente como Paco Vázquez ou Bernardo Sánchez que son verdadeiros maestros no que fan, sempre fun pegado a eles desde que era un neno. O certo é que o que máis me gusta creo que por eso. O meu primeiro descenso do Miño de Lugo foi moi bonito, porque foi 2 anos despois, ademais na fecha exacta de que perdín a miña nai por mor dun cáncer, e foi moi bonito para mí, moi especial, creo que pola fecha, pero tamén porque era a miña regata favorita. Foi un pouco unha mistura de todas estas cosas. A Copa do Mundo de 2016 pois foi unha experiencia moi bonita para min, viña de quedar terceiro no Campeonato de España en Bañolas. Eu estaba xa inmerso no mundo das oposicións, prácticamente só me dedicaba a estudiar e
e a entrenar, e para min foi un regalo realmente, e ademais foi unha Copa do Mundo. Quedei no posto 13, non foi o máis destacable, para mí o máis destacable foi o viaxe, estar ali, ver xente que estaba competindo contra eles que antes os veía nos vídeos e para min eran os meus referentes e de repente estaba ali na línea de salida con eles. Pero bueno, sempre foi gracias a meus pais, fundamentalmente, que iban con nos a todas as regatas, eles nunca tiveron vacacións, ni miña nai ni meu pai, as súas vacacións era vir connosco, ver as regatas, pero bueno, fundamentalmente foi gracias a eles. Outros compañeiros que eu tiven, que os pais non podían estar tan pendientes deles ou que non os apoiaron tanto, deixaron de remar. Esa foi a miña sorte, realmente. Para min este ano aportar o máximo posible ao meu novo clube, que é onde me iniciei fai, creo que 15 anos ou máis, e volver a competir, no que sexa. Agora mesmo estou nun momento no que gustaríame volver aos niveis que tiven nos últimos 2 anos da miña carreira, en 2016-2017. A raíz do meu novo traballo, da oposición, de todo este momento de cambio vital, non puiden disfrutar tanto do piragüismo. Tanto é así que pensei en deixalo, pero o certo é que agora estou disfrutando máis que nunca e só quero eso, disfrutar. Sei que cando un disfruta do que fai, podelle meter máis horas, e os resultados veñen mellor. Hola, soy Ainhoa Lameiro, pertenezco al Club Piragüismo Penedo y esto es Padexando. Amarillo. Praga. Cracovia. Peaky Blinders. Es que no veo películas, no sé. El Joker. Shawn Mendes. Believer, Imagine Dragons. Jessica Fox. Simona Biles puede ser. ¿Simón o Simona? A ver si se me ocurre otra que no sea un nombre tan difícil de pronunciar. Serena Williams. Ya, es que ahora es como entre el tatuador de Auschwitz. Albóndigas con puré. Instagram. Uf. El emoticono del mono, el que hace así. O piragüismo galego está de volta. Despois de case 4 meses de parón obrigatorio por mor da Covid-19, as competicións regresaron ás nosas augas o 4 de xullo. O encoro de Pontillón de Castro, en Verducido, Pontevedra, e o lugar das Amasas, en Lugo, acolleron o mesmo día 2 probas de carácter provincial. Esta dobre cita serviu para poñer en práctica o protocolo de actuación elaborado pola Federación Galega de Piragüismo, medidas de higiene e de seguridade para evitar ao máximo o risco de contaxios. Durante estes meses, que todos sufrimos a pandemia, dounos para reflexionar, para condicionar uns
uns protocolos, neste caso tamén a Xunta de Galicia puxo unha ferramenta moi útil para todas as federacións, o FisioCovid, que é unha aplicación que nos permiteu a todos buscar os puntos onde podía existir algún tipo de contagio. Sabemos que a seguridade cero non existe, pero sí é certo que ahora mesmo o deporte galego, neste caso o piragüismo, é un deporte que está comenzando a súa actividade, neste caso cos máis pequenos, porque o deporte, en este caso o piragüismo, é unha escola de valores, traballando con ilusión, traballando cos novos protocolos e esperando que, bueno, que a temporada vai avanzando, que a pandemia quede como está e non aumente, que podamos pois acabar este ano pois un pouco máis fora do noso calendario normal, pero si acadar pois as competicións tamén nacionales e algún internacional que podemos ter en Galicia, non? Que creo que dende a Federación Galega as cousas han feito ben, os deberes tamén, polo tanto o que estamos traballando dende fai 2-3 meses, pois ao final pois creo que hemos conseguido facer espacios seguros, que é o importante para a práctica deportiva, e dar seguridade, sobre todo aos pais e aos deportistas, de que aquí non van ter problemas de contagios do COVID e vai estar todo controlado. A implicación dos clubes é absoluta, dende a Federación e os clubes tiñamos moi claro que o noso deporte primeiro temos que facer un espacio seguro, e estamos demostrando que o deporte náutico, neste caso o deporte piragüismo, aparte de poderse celebrar tamén un lugar donde poden vir os deportistas, neste caso os pequenos, a disfrutar do medio ambiente, a disfrutar da auga, a disfrutar do deporte con seguridade e, sobre todo, tamén educando, que non só o deporte gañar, sino tamén educar. Canto nos tardaba volver gozar con imaxes como estas. Atrás quedaron meses interminables de padexarse en auga e de eventos cancelados. Os protagonistas deste primeiro ensaio na nova normalidade foron as categorías de base. Na regata de Verducido participaron dende prebenxamíns ata levíns, mentres que nas amasas houbo competición ata xuvenís. O público tamén se tivo que adaptar ao protocolo para seguir as evolucións dunhas rapazas e dun rapaces que transmitían moita ilusión e algo de nerviosismo, ansiedade en estado puro. A primeira competición para os rapaces pequenos, para os cativos, está resultando cando menos interesante, diferente, curiosa. Todos teñen moitas ganas de volver a padexar, todos están desexando comenzar, levan todo o día ou toda a semana con nervios no estómago, están ledos, están desexando que empece xa a regata. A cousa está indo moi ben, a verdade, os rapaces estánse portando fenomenal, a xente está sendo moi respetuosa, a Xunta de Galicia, en este caso a Federación, propuxeron un protocolo bastante efectivo, se todos seguimos o protocolo non debería pasar nada. O ambiente é un pouco raro, porque a verdade que ao establecer as tantas limitacións, os pais teñen que estar nas gradas, sin poder ter contacto cos rapaces, non é o que estamos acostumados habitualmente, pero bueno, considero que o que toca ahora mesmo é isto e temos que acostumarnos. De momento é unha medida creo que necesaria. Eu creo que está ben feito. O único que creemos que foi demasiado precipitado conforme ao tempo, porque foi todo moi rápido, pero o protocolo que teñen, pois pareceme todo correcto. Están nerviosos, levan moito tempo, como quen dice, sen salir do ámbito familiar. Eu creo que moitos deles é o primeiro día que están sen seus pais dende o confinamento, entón están super nerviosos, falan máis que de costume e todo iso, pero bueno, lévanse ben. Esas gañas acumuladas convertéronse en enerxía extra para padexar unha vez que as probas se puxeron en marcha. Aínda que neste regreso á competición o máis importante era comprobar a efectividade dos protocolos, non podemos pasar por alto os resultados. Na regata dos clubs da provincia de Pontevedra, o Breogán do Grove impúxose na clasificación xeral ao sumar 7.496 puntos, superando en algo máis de 1.200 o Ría de Aldán. O podio completouno o Muiño de Ribadumia. Con solvencia tamén venceu o Cidade de Lugo na primeira xornada puntuable para a Liga Deputación de Lugo. Os da capital da provincia obtiveron unha vantaxe de case 2.000 puntos sobre o Altruán de Ribadeo.
O terceiro posto, a tan só 37 puntos dos seus veciños da Mariña, correspondeulle o Club Piragüismo Viveiro. Deste xeito reiniciouse o calendario galego de pista, no que ata o momento só se puidera disputar a cita inaugural do Campeonato Autonómico de Inverno. Grazas á colaboración dos clubs e dos deportistas, a Federación quedou moi satisfeita con este test. Como primeira proba é perfecta e sobre todo cos pequenos, que é máis difícil de controlar, e se os clubes son capaces de controlar os pequenos, pois non creo que vayamos ter problemas cos maiores, polo tanto é unha boa proba de fogo e creo que ha saído bastante ben. Malia este balance positivo, non se pode levantar a garda porque a ameaza da Covid continúa moi presente. Hai que cumprir os protocolos e actuar con sentidiño para que se poida seguir competindo e entregando trofeos. Na nova normalidade dos nosos padexeiros tamén hai podios e medallas, aínda que nesta ocasión todos os que participaron merecían subir o chanzo máis alto do caixón. Volver era gañar e o piragüismo galego conseguiu.